O Concello de Vilanova levará a cabo unha nova reforma no pabillón municipal. Desta volta, a obra servirá para mellorar a accesibilidade das instalacións. Construirase un ascensor que dará acceso á grada, onde se habilitará unha plataforma. Necesitábamos, queríamos tener en la primera planta un ascensor y no solamente es poner un ascensor, os lo enseñaremos allí en el sitio, sino habilitar una zona, una plataforma en medio de la grada, donde tenga vista total sobre toda la pista y los eventos que se celebren en la pista, ¿no? A reforma levarase a cabo grazas ao convenio firmado coa Xunta de Galicia. Pro organismo autonómico, esta mellora englóbase dentro do seu proxecto de igualdade no deporte. En este caso, lo que queremos es que todo el mundo, niños, niñas, jóvenes, mayores, tengan la opción de practicar el deporte en función de sus capacidades y, por lo tanto, con capacidades diferentes, y, por lo tanto, por eso queremos, y esa es nuestra gran apuesta, hacer una inversión no solamente en el ámbito de las infraestructuras, sino también de la actividad deportiva. A mellora terá un custo de 38.000 euros que será financiada por ambas partes. La Secretaría Xeral para o Deporte aporta 20.000 euros este año y nosotros aportamos 18.000 euros también este año, 38.000 euros, donde pues tendremos esa reivindicación que nos permite pues dar accesibilidad a toda la primera planta a la gente con minusvalías, que es una reivindicación y no hay que explicar la lógica ni la necesidad. Eso obviamente es obvio que era necesario. Gonzalo Durán resaltou a importancia de mellorar un pabillón que, a pesar de ter tan só 25 anos, non estaba adaptado ás necesidades de accesibilidade. A reforma tamén beneficiará ás persoas maiores e ás embarazadas debido ás súas dificultades para acceder á grada.